O Complexo Deportivo da Fieiteira converteuse no epicentro do deporte coa celebración da final galega do Nada e Corre, unha cita que reuniu a preto de 160 deportistas chegados de toda Galicia. A competición, organizada pola Federación Galega de Triatlón e Pentatlón Moderno, xunto co Club Natación Ribeira e coa colaboración do Concello, desenvolveuse ao longo da mañá e confirmou, por terceiro ano consecutivo, a Ribeira como sede dun evento xa plenamente consolidado. Desde el Club Natación Ribeira estamos moi contentos de poder ser ya este año el tercer año consecutivo que organizamos la final del Nada Corre, la final gallega. Y nada, un día espléndido con más de 160 deportistas, niños, y nada, y que todo salió muy bien, sin ningún problema, sin ningún percance y nada, esperando que para el año que viene, si la federación no quiere y nos deja, pues poder organizar outra vez. Os 160 participantes pertencentes ás categorías prebenxamín, benxamín, alevín, infantil e cadete tiveron que demostrar o domingo as súas habilidades tanto na auga como na carreira a pé, nunha proba que combina natación e atletismo e que pon en valor o deporte dende idades temperás. Las pruebas constaban de los más pequeños nadar 25 metros y correr 250 metros, hasta los más mayores que nadaban 300 metros y corrían un quilómetro y medio. O concelleiro de Deportes, Álex Vidal, estivo presente durante a xornada facendo o seguimento da proba e participou na entrega de trofeos. Vidal destacou o alto nivel amosado polos deportistas e, en especial, polos representantes do club ribeirense, subliñando a importancia de contar cunha instalación como a Feiteira para acoller competicións deste nivel. E os nadadores de Ribeira, según afirma o adestrador, xa se están preparando para futuras probas. Empezando ahora el próximo compromiso importante, tenemos el Campeonato Gallego Absoluto de Natación, que irán sobre cuatro deportistas, que se celebrará en Lugo. Son fechas, son 27, 28 y 29 de diciembre, pero bueno, ahí estarán cuatro deportistas en Lugo. Es difícil porque son todos juniors de primer año y nada, a intentar hacer lo mejor que pueda, intentar mejorar las marcas que tienen y nada, sobre todo que disfruten, que es una experiencia para ellos. Dende o Club Natación Ribeira valoraron moi positivamente o desenvolvemento da xornada, que se saldou cunha excelente participación, bo ambiente e unha boa organización.